Falar de dieta atlántica é moito máis que falar de alimentación saudable. É falar dunha cultura, duns hábitos, dun estilo de vida que acabou facendo de Galicia un dos lugares do mundo cunha poboación máis lonxeva. Para coñecer as súas ventaxes, para coñecer como comendo o noso e combinando cunha certa actividade física imos vivir máis e mellor, falamos a continuación coa profesora, pediatra e vicepresidenta da Fundación Dieta Atlántica, Rosaura Leis Trabazo. Rosaura, empezamos polo principio. Que é a dieta atlántica? Bueno, é a nosa dieta, é a dieta dos nosos avós, é a nosa tradición gastronómica e culinaria, é unha dieta saudable e sostible. É que, por desgracia, estamos abandonando. E que entraría nesa dieta? Bueno, nesa dieta entran sobre todo produtos de proximidade, produtos frescos, produtos mínimamente procesados. Entra o que ti pensarías que comerías na casa da túa avoa. Entra como base da pirámide alimentaria. Nos, cando queremos explicar o que é unha recomendación nutricional, utilizamos unha pirámide. De maneira que aí explicamos o que temos que comer con máis frecuencia e o que temos que comer en máis cantidade. E a base desa pirámide eu gustaríame dicir que é actividade física. É como un alimento máis, é algo que temos que facer a diario. O sea, primeiro o exercicio para logo ter fame. Primeiro, movernos. Non é tanto exercicio de gimnasio, digamos, sino movernos, que a nosa vida xa é unha vida activa. E na base da pirámide están os cereais fundamentalmente integrais. E despois as froitas e as verduras, non? 3 pezas de froito ao día, 2 pezas de verdura, que no caso da dieta atlántica, o género que chamamos o xénero brásica, non? Que son os nosos grelos, que son as nosas coliflor. E despois temos os lácteos, que no caso de Galicia, que no caso da dieta atlántica, o queixo ten un lugar principal. E o aceite de oliva. O aceite de oliva que utilizamos tanto para o liñado, non temos máis que pensar no noso pulpo a feira, ou pensar na nosa allada, e tamén no que é a preparación culinaria, non? Eso é o que temos que consumir, digamos, a diario. Todos os días? Todos os días. E que debemos consumir varias veces a semana. Na nosa dieta atlántica, o peixe, da orden de 3 ou 4 racións a semana. E tamén a carne, a nosa terneira galega, é carne roxa, pero, sin embargo, ten unhas características nutricionais moi saudables. De orden de 2, 3 racións a semana, non? E os ovos, e as legumes. Iso, os froitos secos, a castaña, que é un froito típico da nosa dieta, non? É que casi é máis doado dicir o que non entra na dieta que o que entra. Non, é que a mí gustaríame dicir que temos que falar do que é un patrón alimentario. Que nos teñamos unha dieta saudable non quere dicir que todos os alimentos sexan dunha composición nutricional fantástica para a nosa saúde, sino que como conxugamos esos alimentos, como os comemos. E como hai que combinalo para que todo eso vaya ben? Pois iso hai que combinalo ca frecuencia que eu che decía, pero tamén non é solamente que como, sino tamén cando como e como como. No cando como, cada día sabémolo máis desde o punto de vista da ciencia, como a hora do día en que nos inxerimos determinados alimentos ten unha repercusión distinta para a nosa saúde. Pero tamén como come. No como está a preparación culinaria. Nos facemos moito hervido, moito vapor, moita plancha, moito guiso, moita menos fritura. Eso ha demostrado o que tradicionalmente decimos que a cociña en Galicia é como moi sinxela, por sorte moi sinxela, porque permite a mellor composición nutricional dos alimentos, non se ven alterados pola preparación culinaria, pero tamén como disfrutamos ao redor da mesa. E ti crees que todo eso que acompaña o que sería o acto físico de inserir alimentos de algún xeito se está perdendo ou está influindo en que a dieta atlántica non sexa o que era?
o ritmo de vida, as presas, o estrés no que nos movemos, é un dos principais enemigos da dieta atlántica? Sempre lle botamos a culpa aos cambios, non? Os cambios sociales, sin ninguna dúbida, fan tamén que a cociña perdeu importancia, perdeu peso no noso día, pero a mí gustame decir que a dieta atlántica non necesita moito tempo tampouco. Facer un peixe fervido, facer unha coliflor, facer uns grelos, non leva tanto tempo. O que temos é que telo na cabeza, o que temos é que planificar a nosa dieta. Eu creo que iso é o que hai que transmitir á poboación. Hai que transmitir que a nosa dieta é sana, que ha axudado a longevidade nestes momentos. Galicia é unha das zonas con máis alta longevidade e calidade de vida. Cando falan de que somos a Okinawa europea con tanto centenario, é culpa ou mérito da dieta? É culpa e mérito da dieta, entre outros factores xenéticos, sin ninguna dúbida, mellora sociosanitaria, e, sin embargo, pois estamos vendo nos nenos, eu son pediatra, que estos cambios nos estilos de vida fan que presenten enfermedades que non presentaban antes, e que de seguir os datos como hasta ahora podería ocurrir que os nosos nenos vivan menos do que van a vivir os seus avós, incluso os seus pais, non? Ou polo menos con peor calidade de vida. Hai que compartir mesa e mantel. Tamén estamos abandonando as comidas familiares. Por eso che preguntaba, máis a lo de inserir alimentos, toda a cultura que os rodea, iso é o que se está a perder. cultura. Comemos sós, correndo, depresa, vendo a tele. Eso que se está a perder, eso está modificando a nosa dieta, non? A mí gustame decir que os avós, que moitas veces axúdanos ou axudamos a coidar eses nenos, que debemos ser coidadores en todo, tamén en transmitir a tradición culinaria e gastronómica, non? Dilo ben, non comemos xuntos, son máis do 70% dos nenos que comen no comedor escolar, que comen en cafeterías próximas ao colexio, e a veces incluso comendo na casa non comen en familia. Eu como pediatra é frecuente que me pregunten na consulta como fago para que o neno coma isto, porque isto non lle gosta. Bueno, hai sabores que necesitamos probalos hasta 10 veces para que asimilos, para decir, este sabor gústame. Por eso eu sempre dillo, pois, co exemplo, que este na mesa. O neno non ten que comer o primeiro día aquel peixe que non lle gosta. Ten que probalo. Os nenos normalmente portanse mellor fora da casa que na casa. E cando van a casa un amigo e din, oi, que ben comeu o neno. Digo, home, pois na casa eso non o come. Bueno, pois que está disfrutando en torno á mesa, está participando. Que doenzas ou que enfermidades notas agora como pediatra nos nenos que son recentes e que poden estar vencellados a este cambio de dieta? A gran pandemia actual é a obesidade, o sobrepeso, que todavía non lle damos a importancia que ten, porque é unha enfermedade crónica que ten tratamento, pero que non ten cura. E, por tanto, é moi importante previla. Falamos de nenos, a obesidade únese a outras moitas, se asocia a outras moitas enfermedades, por exemplo, a tensión alta. Os nenos con obesidade teñen cifras de tensión máis altas, con nenos que non teñen obesidade, teñen cifras de colesterol máis elevadas. De canta obesidade estamos Pois mira, de obesidade estamos falando de cifras cerca do 40% de nenos con sobrepeso e obesidade, casi un de cada dous. É un problema tamén de equidade alimentaria. Os grupos máis vulnerables teñen cifras máis altas de sobrepeso e obesidade e fan peores dietas e menos actividade física. Como se pode conseguir sustituir eses alimentos por unha introducción progresiva da nosa dieta? Ou máis que introducción, recuperación. Recuperación. Eu creo que é moi importante primeiro identificar os grupos de risco e sobre eso actuar. É unha actuación que creo que debe ser de toda a sociedade, por iso é importante a divulgación e a comunicación. No caso dos nenos é importante a escola, a familia e a escola. E xa chegou o momento de que haya unha materia, unha asignatura que sean estilos de vida saudables, donde non solamente sepamos o que é a proteína, o que é a grasa, sino que sepamos elexir o menú. Como comeríamos hoxe, como comeríamos de acordo a nuestras dietas tradicionales, como prepararíamos, e que preparemos a comida. Que retomemos esa cociña, que non ten que ser unha cociña moi elaborada, sino como leo un etiquetado, como vou ao supermercado e merco para ter a comida de mañán e de pasado. Eu creo que isto é moi importante. Este proxecto PopTec de Saúde Cardíaca Neurorexión, nós na Fundación Dieta Atlántica correspóndenos estudiar as condutas poblacionais e como isto pode estar afectando na saúde cardíaca da Neurorexión, que engloba, como sabedes, Galicia e o norte de Portugal. Conocer
naquelas persoas que están afectas despois dun infarto agudo de miocardio, cal é a dieta del e da súa familia para poder facer unha intervención e previr a patoloxía. A espera dos resultados que pueda dar ese estudo europeo. Hai pistas? Hai pistas. En realidad, o obxectivo deste estudio empezanos a ver cal é a saúde cardíaca na eurorrexión, non? Por tanto, un estudio sobre os pacientes índice, digamos, son aquelas persoas que presentan unha enfermedade isquémica cardíaca. A nosa parte, como Fundación Dieta Atlántica, é analizar nesa persona e na súa familia como son os patróns de vida, como son os estilos de vida, da alimentación, da actividade física, e logo facer unha intervención promocionando o que é a adherencia a nosa dieta atlántica tradicional. Un 40%, case un 40% de nenos e nenas con sobrepeso e obesidade. Non parece que haxa tantos, non? Bueno, eu decía o 40% generalizando, porque en realidade é o 36,9,7, pero dese 36,9 hai alrededor do 16-17 que teñen obesidade e outro 20 e tantos é o sobrepeso. E cando dis non parece que haya tanto, eso que decimos moitas veces aos pediatras, e para nós mismos. Por qué? Bueno, porque estamos xa habituados a ver o sobrepeso e a obesidade. Pode un neno pesar máis que outro, da mesma idade, o que pesa menos ter obesidade e o que pesa máis non tela, porque se fai actividade física, se ten moita musculatura, se ten masa ósea, eso é bo para a saúde, non? O problema é cando temos un aumento de grasa corporal, que é esa grasa metabólicamente activa que produce sustancias que afecta ao noso organismo. De feito, falamos incluso de obesos metabólicamente activos e delgados metabólicamente obesos. Eso que significa? Pois o que non ten moito peso, o que non ten moita grasa, pero a grasa ten colocada en determinados sitios, en concreto falemos en torno ao abdomen, esa grasa abdominal que é a que é de maior risco cardiovascular. En cambio, hai persoas con obesidade, pero que, sin embargo, a súa grasa é máis saudable, digamos. Que esa grasa mellor ou peor ou máis mala exista ou non independentemente do peso, aí é onde o exercicio de alimentación poden incidir. A obesidade é unha enfermedade que é o resultado de interacción entre xenes e ambiente. Pero se nós temos unha xenética, digamos, pouco favorable e facemos un bo comportamento alimentario, de actividade física, de sono, de todos estes factores que poden influir, vamos a poder evitar que se desenrola a enfermedade. Dicías antes que en torno ao 70% dos nenos comen en comedores escolares. Como se consegue chegar aí coa dieta atlántica ou, polo menos, evitar que o menos recomendable entre? Bueno, hai programas xa desde a Consellería de Educación, de promocionar o estilo de vida atlántica nos comedores, aportando a cantidad de peixe semanalmente, aportando as froitas, as verduras, evitando os alimentos procesados. E logo é moi importante que as familias, que os tutores, que os encargados deses nenos sepan o que inxeriron ao mediodía, porque non podemos olvidar que facemos 5 comidas ao día, facemos o almorzo da mañán, que é un alimento, unha comida fundamental, temos a comida ao mediodía e temos a cena. E despois temos 2 medias colacións, esa media mañán e esa merenda, que axuda a cumplir ou a cubrir todas aquelas recomendacións que necesitamos. A dieta en xeral debe ser suficiente en cantidad, debe ser de boa calidad, variada, porque son moitos os nutrientes que temos a aportar. Non hai ningún alimento que aporte todos os nutrientes que necesitamos, solo un. A leite materna durante os 6 primeiros anos de vida, meses de vida. Despois desos 6 primeiros meses xa non chega, non? Temos que tomar outras cosas, por tanto a dieta ten que ser suficiente, ten que ser variada, ten que ser equilibrada, e logo ten que ser adecuada. Adecuada a idade, adecuada ao sexo, adecuada ao estado de saúde e adecuada ao grado de actividade física que facemos. A mesma persona igual non debe comer o mesmo ou as mesmas cantidades todos os días, depende como este, depende o que vaya a facer ese día, depende se eu estou ese día pois facendo deporte ou facendo unha actividade física moi intensa, podo consumir máis energía ou outro tipo de alimentos, non? Como deberíamos repartir os ingredientes ao longo desas 5 comidas? É moi importante que a nosa dieta se adapte a nosa tradición, o que por eso ten o papel dos avós, o papel dos pais, o papel da casa, non?
E que é o tradicional aquí? Bueno, pois aquí tradicionalmente o almorzo fais a primeira hora da mañá, que cando nos levantamos para ir a traballar, sería moi importante facer ese almorzo en familia, empezar o día así, e para iso fai falta tempo. Tamén hai que pensar que se facemos unha cena moi tardía e vamos inmediatamente pa cama, bueno, pois é difícil o día seguinte decir teño fame, non? Hai que dar tempo a que o estómago diga, bueno, xa me levantei, xa estou desperto e teño fame, vou alimentarme ben. E por outra parte, estes estudios que chamanse de crononutrición, de como hai uns xenes que chamanse xenes clock, xenes reloj, que comer despois dunha hora determinada da tarde, determinado tipo de alimentos, sobre todo os alimentos máis ricos en azúcar, pois supoñen un maior risco de desenrolo de grasa corporal. A obesidade tamén se relaciona ca microbiota. A mí non me gustaría que quedara desta conversa contigo solamente a obesidade e a grasa corporal como problema. O problema é a salud metabólica en seu conxunto. Por exemplo, o tema da microbiota, que son os xérmenes que habitan no noso intestino, que hasta fai pouco non lle dábamos maior importancia e coxe sabemos que alteraciones en equilibrio desa microbiota intestinal asocianse con máis de 300 enfermedades. E que incluso nos primeiros momentos da vida unha microbiota intestinal máis equilibrada, máis eubiótica, supón menor risco de saúde ou maior desenrolo hasta do sistema inmunitario. Por tanto, son moitas as cousas, moitas líneas de investigaciones que se van avanzando, donde vamos de alguna forma buscando as explicacións de que observamos. Cando un fai un estudio de investigación, bueno, primeiro vemos a asociación. É difícil a veces falar de causalidade. Que é a causa desto, isto outro? Eso necesitan estudios a moi longo plazo, estudios longitudinais. O que vemos é a asociación. Cando eu me movo pouco, pois teño máis risco de. Cando eu como máis desto, en función deso vamos facendo as recomendacións. E logo seguimos estudiando. Pois se como esta hora, que pasa? Que xen se expresa ou non se expresa? Que ómica se manifesta? É dicir, vamos pouco a pouco modificando as recomendacións en función de que vamos aprendendo, non? Pero estudos, por exemplo, nuno que ti participaches directamente, como influe para ben o peixe e as nosas algas no desenvolvemento cognitivo do cerebro dos nosos pequenos? Bueno, pois a noso peixe e as nosas algas, que seguramente o que nos estei contando ten claro que ten o peixe, omega 3, non? Que son os omega 3? Pois son uns ácidos grasos poliinsaturados, sobre todo os de cadena larga, que son moi importantes para o desenrolo neurolóxico e da retina dos nenos. Hoxe tamén sabemos que o peixe é moito máis que omega 3. O peixe son proteínas de alto valor biolóxico. Por exemplo, na ancianidade, ter un bo aporte proteico é moi importante para disminuir a fragilidade, para manter esa condición física. A nosa sabiduría tradicional e a nosa propia tradición e a cultura indicábanos que determinados alimentos eran bons. A ciencia o que está facendo é demostrar que eso era así, non? Efectivamente, moitas veces cando vamos vendo resultados de investigación, pero a miña avoa, que non estudou medicina, como sabía isto, non? Incluso receitas, como eu gustame moito dicirlo, como o caso das lentexas, non? As lentexas viudas, que era unha receta moi nosa, esas son viudas, espere, botámoslle un poquinho de carne, un poquinho, e con eso complementamos as proteínas que poden aportar as legumes, vamos facendo unha variedade. Estou segura que a miña avó non sabía se aportaba proteínas ou non, pero aquel plato era un plato máis saudable, non? Por tanto, o que estamos aí de alguna forma, no caso da nosa dieta atlántica, demostrando que nesta longevidade da población ten algo que ver. Temos ahora mesmo unha población moi lonxeva, con moi alta calidad de vida, e temos unha sociedade que dispón de bons medios, de medios sociosanitarios, e que está abandonando uns estilos de vida que poden poñer en risco a súa saúde. Pero estamos en tempo de invertir a tendencia? Estamos a tempo de que estes pequenos que agora están deixándonos estes datos preocupantes poidan finalmente vivir máis que os seus avós? Eu estou convencida de que sí. O que temos que estes pequenos sempre é o momento para cambiar. Calquer momento é bo para cambiar a mellor, non? Eu creo que sobre todo estamos a tempo de concienciarnos do importante que é o noso patrón de vida, non somente alimentar, repito, o tempo de sono, a calidade do sono, comer diante da televisión, por exemplo. Que uno non sabe nin o que come, ao final.
e que hai estudios que demostran que comer diante da televisión significa un maior aporte de enerxía en esa comida, porque un non ten consciencia do que come e, ademais, está comendo ou está modificando a súa conduta alimentaria en función do que anuncia esa televisión ou esa pantalla, porque os nosos nenos xa casi non ven a televisión, ven todo na pantalla. Por un lado, estamos deixando de compartir, de falar, de transmitir. Estamos comendo sin ser conscientes do que estamos inxerindo, da cantidad de enerxía que inxerimos máis. E ao final, tamén un pouco cando falábamos da percepción que tiñamos de obesidade na sociedade, parece que sabe Dios o que come, para que pese 100 kilos, Dios mío, canto comerá. Bueno, eu gustaríame decir que fan falta 7.700 calorías para aumentar 7 kilos de peso. Se nós ao día tomamos 150 kilocalorías de máis, que é pouco máis que unha Coca-Cola, de máis, quero dicir, nese balance entre o que comemos e o que gastamos ao longo do ano, engordamos eses 7 kilos. Eu creo que somos capaces de demostrar neste estudio que na Eurorrexión, modificando ou mantendo a adherencia aos nosos estilos de vida tradicionais, melloramos a saúde cardíaca, pero melloramos toda a saúde poblacional. Eu teño a sensación de que con este estudio pasará o mesmo que dicíamos antes das aboas. Virá a ciencia e demostrará que todo o que nos acaba de dicir Rosaura agora é verdade. Para cando se agardan as conclusións? Bueno, o final do estudio é do 2027, non? Estamos ahora facendo o traballo de campo, de estudio destas familias, tanto o grupo control, que no caso en Galicia o grupo control faise nun centro de saúde, población que non ten enfermedade cardíaca isquémica e as súas familias, e o grupo de intervención que chamamos o grupo Diana, que son aquelas persoas que ten enfermedade isquémica máis as súas familias. Despois desto faremos o análisis das bases de datos. Pois estou seguro que cando teñamos ocasión de coñecer os resultados dese estudio virán a confirmar o que vimos de falar e eu creo que o mellor é empezarnos para Antón. Que che parece? Eu creo que sí, que vémonos de novo e, sobre todo, transmitir eso, transmitamos a nosa tradición culinaria. E tamén gustaríame decir que no caso dos nenos e dos adolescentes, e Galicia é un exemplo que acaba de regular o consumo, por exemplo, de bebidas enerxéticas, ou mal chamadas enerxéticas, porque en realidad son bebidas estimulantes. Tamén é moi importante controlar os hábitos tóxicos, o consumo destas bebidas, o consumo de tabaco, de alcohol, para a saúde. Por tanto, en realidad, un patrón de vida o que temos que promocionar a través destes proxectos de Eurorrexión. Todas estas cousas, as bebidas estimulantes, o tabaco, o alcohol, non forman demasiado parte da dieta atlántica, o sea que desas podemos deixámolo fora. Graciña, Rosaura. Moitísimas gracias.